Benvidas e benvidos. Hoxe imos mergullarnos nuns textos antigos que agochan unha das esperanzas máis fortes e que máis perduraron ao longo da historia, a chegada dun Mesías. E todo parte dunha pregunta que é case unha paradoxa. Como é posible que, do máis fondo da decepción, poida nacer a esperanza? Porque estas profecías comenzan precisamente aí, nun momento de fracaso absoluto. A nosa historia empeza con esta imaxe, que é moi potente. Unha dinastía que no seu día foi gloriosa, agora mesmo non é máis que un toco seco, aparentemente sin vida. E, sin embargo, é xusto aí onde xorde a promesa de que algo novo e totalmente inesperado está a piques de agromar. Veña, para entender ben o alcance desta nova esperanza, primeiro temos que viaxar ao pasado, ao seu contexto, que é o dunha promesa que parecía totalmente rota. No corazón de todo isto está o que se coñece como a Árbore de Xesé. Esta imaxe representa nin máis nin menos que a familia do rei David, o monarca máis grande de Israel. A él fíxoselle unha promesa incrible, un reino que duraría para sempre e traería paz. Pero que pasou na realidade? Pois todo o contrario. Os reis que viñeron despois de David, un detrás do outro, foron unha decepción. A nación estaba en crise e aquela gran promesa parecía murchar, como esta árbore. A sensación xeral era a dun pacto roto con Deus. E é xusto aí, nese aparente fracaso, onde todo cambia. De repente, xurde unha esperanza nova, moito máis profunda, unha esperanza que vai redefinir por completo o que se entendía por un rei salvador. Aquí é onde entra en escena o profeta Isaías cunha visión totalmente radical. A nova vida, ese rebento, non vai saír dunha árbore forte e vizosa, non, vai agromar do toco morto da vella dinastía. Algo completamente inesperado. E ollo, que isto é clave. A propia palabra Mesías vai cambiar de significado. Ao principio, Mesías era un título que se lle daba a calquera rei unxido, fose bo ou malo. Pero a partir de aquí, a palabra empeza a usarse para describir a este gobernante ideal, o prometido por Deus. A esperanza, por fin, tiña un nome. Claro, este rei ideal non ía gobernar só coa forza humana. A promesa é que estaría cheo do Espírito de Deus. Dons como a sabedoría, o discernimiento ou a fortaleza asegurarían un reinado de xustiza de verdade, en perfecta sintonía coa vontade divina. Moi ben, entón, como sería o mundo baixo o goberno deste rei mesiánico? As profecías non deixan lugar a dúbidas, pintan un cadro de transformación total. O primeiro gran piar do seu reinado, a xustiza absoluta. E non unha xustiza calquera, sino unha que defende especialmente aos máis débiles, aos que normalmente ninguén escoita. Unha xustiza que non se fía das apariencias. De feito, o texto chega a dicir que a xustiza e a fidelidade son como o seu cinto, algo que leva pegado ao corpo. Non son só accións, forman parte da súa propia identidade. O segundo alicerce deste reinado é unha paz radical, unha paz tan profunda que lle dá a volta por completo ás leis da naturaleza. É o que se coñece como a fábula dos animais. A visión comeza con algo que desafía toda lóxica, o lobo, o depredador por excelencia, vivindo tranquilo xunto ao año, a súa presa natural. E a imaxe segue, facéndose aínda máis poderosa. O leopardo co cabrito, o león co becerro, inimigos naturais, compartindo o mesmo espazo nunha armonía que parece imposible. E o remate final, que ilustra a seguridade absoluta deste novo mundo, é esta imaxe. Ata un neno pequeno poderá xogar sen medo ao lado do burato dunha serpe velenosa. Incríble. Un podería pensar que unha promesa tan incríbele, tan arraigada na historia de Israel, sería só para eles. Pero non. Dende o principio, a idea era que fose para todo o mundo. E que a profecía xa o dicía ben claro dende o comezo, esa raíz de Xesé levantaríase como un estandarte, como un faro, non só para Israel, senón para que todos os povos e nacións puidesen vela e acudir a ela. E esta idea dun convite universal non foi só teoría, Séculos despois tivo que poñerse a proba no mundo real. Por exemplo, nas primeiras comunidades cristiás, como a de Roma. Alí xuntáronse xudeos e non xudeos, e, claro, as diferenzas culturais crearon tensións e divisións moi fondos. E que lles dio o apóstolo Paulo para solucionar isto? Pois algo tan sinxelo e a vez tan profundo como isto. Acolledes mutuamente. Por que? Porque Cristo acolleu a todos, sen distinción, cumplindo así aquela bella promesa de ser unha luz para todas as nacións. Ben, pois chegamos ao treito final da nosa historia.
E aquí a mensaxe dá un xiro importante. Xa non se trata só de aguardar pasivamente a que chegue esta esperanza, sino de prepararse activamente para ela. De repente, no medio do deserto, aparece a figura de Xoán o Bautista. E a súa mensaxe é urxente, directa. Preparade o camiño do Señor. A espera rematou, agora toca actuar. Xoán deixa moi clara a diferenza entre o seu papel e o do que está por vir. El di: eu bautizo con auga, como un sinal de que queredes cambiar, pero o que ven despois traerá un bautismo moito máis potente, un de Espírito Santo e lume, que transforma de verdade dende dentro. E a que se refire con iso do bautismo de lume? Pois descríbeo como un proceso de purificación, casi como a unha criba. O Mesías separará o que é valioso en cada persoa, o trigo, do que é inútil, a palla. O trigo gárdase e a palla queimase. E así, esta antiga profecía que parecía falar dun futuro afastado convértese nunha pregunta moi persoal e moi actual, unha pregunta que nos interpela hoxe na vida de cada un. Cal é o gran que paga pena recoller e coidar? E cal é a palla que simplemente hai que deixar que arda?